Bueno, pues eu son Bruno Pena, pertenzo á Asociación de Cociñeros de Lugo, xa estou aquí na cociña da Mirandilla en Rinlo. Traemos un prato de ventresca de bonito, os primeiros bonitos que acaban de chegar, estamos aproveitando as ventrescas, e poñamos un tartar de tomate moi especiado, e o que facemos é unha base con os cachelos e unha salsinha de cebola ácida que facemos con vinagre de arroz. E así é o noso plato, moi sencillo e con moito sabor.